Ela, nas dúas novelas que ten, pois, digamos, reescribe. Eu digo desescribe porque me parece que máis que reescribir é volver de arriba abaixo dous mitos que son moi importantes en toda a cultura universal, non só galega. Por unha banda, os mitos gregos, aí está o mito de Circe, non? E Penélope, e por outra banda os artúricos, que ademais teñen, digamos, foron moi tratados, hai unha vizosa liña literaria na literatura galega antes. E ela o que fai é desestabilizalos completamente. E no fondo, aínda que isto poida parecer paradoxal, escribir ficción, que é establecer ese pacto co lector de mira o que che vou contar, non está suxeito á verificabilidade, non agardes de min a verdade, ese é o pacto da lectura ficcional, pero no fondo moitas veces serve para revelar verdades dun xeito moito máis profundo e máis lúcido, non? Entón, a visión dela como muller feminista galega, eu creo que é o que se traslada realmente aí ás súas novelas. E faino, pra min, nunha dobre dirección, que é a de dar voz ás mulleres, escribir, por tanto, reescribir ou as historias desde a perspectiva das propias mulleres que as padeceron, pero tamén reescribir as masculinidades.